Algunhas persoas consideran a Biblia simplemente como un libro da historia ou mitoloxía de Israel. Non obstante, a Biblia é o libro máis antigo do mundo, escrito en diferentes épocas por dúcias de persoas de diferentes ocupacións e idades con máis de 1600 anos. O que resulta máis sorprendente é que todo o que se escribiu durante máis de 1600 anos está conectado como profecía e cumprimento. Entre os rexistros bíblicos, imos estudar a profecía sobre o rei Ciro e o seu cumprimento. O rei Ciro foi o fundador do Imperio Persa e o conquistador de Oriente. Vexamos o seu gran logro rexistrado na Biblia. Ciro, rei de Persia, decreta: todos os reinos da terra me foron entregados polo Señor, Deus dos ceos, e encargoume por si mesmo de levantarlle un templo en Xerusalén de Xudá. Porque Ciro, o rei de Persia, eloxiou ao Deus de Israel e liberou os israelitas. O rei Ciro viu o seu nome escrito no libro de Isaías, que fora escrito uns 170 anos antes de liberar os israelitas. Así fala o Señor acerca do seu unxido, Ciro, a quen eu collín da man dereita, el someterá ante si aos povos. Dareiche os tesouros pechados e as riquezas dos lugares ocultos, para que recoñezas que eu son o Señor, quen te chamou polo teu nome. O rei Ciro decatouse de que Deus o axudara a conquistar Babilonia e liberou os israelitas tal como estaba profetizado na Biblia. Como resultado, o rei Ciro aínda é eloxiado pola xente como un antigo monarca que liberou os escravos e recoñeceu o dereito á liberdade de relixión. A Biblia tamén predixo o nacemento de Xesús de neno uns 700 anos antes da súa chegada á terra. A Virxe está encinta e vai dar á luz un fillo e hano chamar polo nome de Emmanuel. Segundo esta profecía, Deus naceu como Xesús a través do corpo da Virxe María. Ademais, a Biblia predixo en detalle como sufriría Xesús. Foi desprezado e rexeitado polos homes. Pero foi ferido por causa das nosas rebeldías, foi esmagado polas nosas iniquidades. O castigo que nos trouxo a paz caeu sobre el, a súa ferida foi a nosa curación. Segundo esta profecía, Xesús foi atravesado cunha lanza e azotado. Aínda que a xente non entendía as profecías da Biblia cando foron escritas, todas cumpríronse. Entón, a Biblia avísanos de non desprezar as palabras inspiradas. É porque non podemos ser salvos se desprezamos as profecías da Biblia. Do mesmo xeito que moitas profecías se cumpriron exactamente como están escritas, as profecías que quedan farán ser realidades en falta. Haberá grandes terremotos, pestes e fames en diversos lugares, cousas espantosas e grandes sinais no ceo. A Biblia dinos que debemos fuxir a Xión para ser salvos cando chegue o último gran desastre e destrución. Reunidevos, alzade o sinal para ir a Xión, fuxide sen demora. Porque traio do norte unha desgraza, unha destrución terrible. Xión, onde se celebran as festas de Deus, é un lugar de refuxio e salvación que Deus nos prometeu. A Igrexa de Deus da Sociedade Misioneira Mundial é a única igrexa do mundo que celebra as festas de Deus segundo as ensinanzas da Biblia, e Xión. A razón pola que a Igrexa de Deus se converte nun lugar de refuxio e salvación
é porque Deus mesmo habita ali en carne e oso ensina a verdade ao seu povo. Toda a profecía da Biblia debe cumprirse sen falta. Cree nas profecías da Biblia con total seguridade e recibe a bendición da salvación na Igrexa de Deus que celebra as festas de Deus.